Camiñan ao meu rente moitos homes. Non os coñezo. Tiña tamén un parente por aquí por la línea. E sei que nunha ocasión quixo sair alá polo que iba a ser Albedro, na Coruña, na súa avioneta, e ao pouco de erguer o voo, pois caiu de todo e esmendrellouse e marcouse sobre todo moito entre as pernas, naquele sitio que imaginades todos. E entón fixeronlle moitas coplas, bueno, ríndose dele e tal. Esa que vos acabamos de cantar, o de Federico Antón, que marcha por La Habana, pois é a máis limpa de todas, por iso que permite que cantemos sin ningún problema. Eso que experimentaste, o cantar todos xuntos, é algo que debedes practicar con calquera tipo de música. O cantar xuntos, faz tiña. Parece como se compartes algo distinto. Vamos con mirade, da música máis dentro da música tradicional que nos levamos aprendendo toda a vida prácticamente, e recollendo, divulgando, e cantando e interpretando, pois hai unha que é a que máis nos gusta, precisamente porque é a máis marxinada de todas, que é a música dos cegos. Se o profesor de lingua e literatura quixera, poderíamos explicar que os cegos foron os últimos trovadores, os últimos xoglares e segreis que houve no país. Se vos explica ese profesor, podemos dicir que na construcción métrica e poética da Idade Media estes eran os executores da poesía, tanto para interpretar como para construir os versos. Poetas de cancións que nos chaman na memoria dos tempos e que chegaron onde nós coñecimos o Florencio da Fontaneira, nos coñecimos o Cego de Aldixe, o señor Eladio, ainda morreu no ano 2000, non se enterou ninguén, ningún medio de comunicación estaba ao día do enterro, e estaba morrendo un dos últimos poetas que marcou o momento. Vendía o cupón na Coruña, e tocaba moi ben o violín, e tocaba a gaita, e tocaba unha pila de instrumentos, e tiña un sentimento que expresaba cantando, cousa que non é fácil. O señor Eladio, eu coñecino xa nos últimos tempos, incluso compartín con ele, tocamos xuntos, e podemos contar de que tiña o don da palabra, da expresión. Era un home que fora cego toda a súa vida, estudiaba nunha escola especial que lle chamaban a Escola do Caldo na Coruña, onde aprendían os nenos con problemas, con algún tipo de problemas. E a este prepararon musicalmente, aprendeu a tocar o violín, acompañábase, tocaba moi ben. Tamén había cegas, a cega de Gondel, a cega de Miranda, son mostras de que as mulleres tamén colleron o oficio, o relator. Eu lembro, e podemos contar a experiencia que tuve con uns cegos que había en Lugo, que tocaban na entrada do campo da feira. Hoxe é a estación de autobuses en Lugo, pero por aquel entón era o campo da feira. Nunha das entradas, antes de pagar os impostos, sentaban ali nun caixón de madeira, o cego tocaba e levaba un acompañante, un lazariño, que vendía as coplas, vendía uns papéis de colorís, vendía dous nunha peseta. Nos anos 60, e eu lembro porque aquilo era como un espectáculo enorme, ver que a música podía ir coas persoas. Para min era, eu
notaba que cando me chegaba, eles cheiraban a pobreza, cheiraban a miseria. Levaban 3 chaquetas para se abrigar, vestían moi malamente. Vendían esas coplas de supervivencia, andaban carrexando nos cartós, nos que supoño que de noite se deitarían en calquera portal da cidade. E a xente que nos vía mirando para eles, a xente rica, por decirlo de alguna maneira, miraba con certo desprezo, non só para eles, sino tamén para os que escoitábamos. Eu todo iso percibío, pero tamén percibía nas notas que cantaban os cegos e naquelas historias que nos contaban, percibía que aquilo era algo majestuoso, algo precioso, digno de narrar, de evocar, de gravar. Eu comprei coplas daquelas. Non tiña moitas pesetas, pero compraba coplas de gardeiras. Moitas delas gardámolas e fixemos unhas publicacións un día máis eu de cantos de cego. Eses cantos de cego dos que presumimos fora do país, porque en moitos países non o teñen. E, bueno, son xoias pequeniñas como estas que vos imos ofrecemos, vos cantar un par de cantos de cego. O primeiro é un parrafeo, era a escola do amor. En tempos a xente non sabía namorar, por poñervos un exemplo. En Ordes, cando unha moza tiña varios mozos, atendíos a todos e non despreciaba ningún. A última prova era deitarse con eles, a ver que dormir tiñan, non para nada máis. Solo para saber o dormir que tiñan. Pero non é coña isto que vos estou dicindo, isto é así, É dicir, incluso había algunhas mozas que pola porta de diante da casa atendían un mozo e de vez en cando iban a atender o outro pola parte de atrás. Non despreciaban a ningún porque tiñan que tantear a ver cal era. E, bueno, este parrafeo que ia sentir agora, o do Rosiña do Estanqueiro, pois a Rosiña do Estanqueiro era a moza que Anselmo da Vilanova quería ligar. E entonces Anselmo, pois, que todo rápido e xa, bueno, e dixo... Isto é o que eu fago, Dixo a Rosiña do Estanqueiro, de eso nada, antes hai que pasar pola vicaría e tal e tal. Entonces toda esta historia, toda esta parafernalia amorosa, este diálogo, pois é un parrafeo. Evidentemente, gran parte deste folclore é machista. Responde a unha sociedade machista. Unha sociedade que non tería hoxe, non debería ter lugar, ainda que si hai restos, bastante restos. Pero responde a unha sociedade machista e isto é algo que temos que remoer, non? Pero é así, nós non podemos disfrazalo e ademais non é ben cambiar a historia, porque a historia é como foi e así temos que vivir. Isto é unha zanfona, ten dobles significados en moitos sitios, pero aquí coñecémola como instrumento de tocar música. Sí, porque eu recordo que foi morto unha vez damos un concerto e dixo o Melo, eso que ten o Mini riba das pernas é unha zanfona. E todo Dios se contou a rir, pero... Xa o dixen adrede, Ni a Rosiña do Estanqueiro era unha gran costureira e un día estaba cosendo no cuartiño da palleira e Anselmo da
viña desde a porta enfadada, pois a ustedes, señor cura, tamén lles quenta a guiada. Tiveron a grande boda e a estilo daquel lugar, chamaron os convidados e os baiteiros pra tocar, bailaron a muñeira, foronse con sola cama, se Anselmo facía ben, ela seica lle ganaba. Guiado pola medianoite, Anselmo quedou dormido e dicíalle Rosiña: despértate, meu marido, tantas ganas que lle tiña xa paraches, meu danzante, cando hoxe estás cansado, que farás pra máis radiante? Mirade, unha das, nós sempre falamos das mentiras que nos contaron, outras ou do que non nos contaron. Algo do que non nos falaron foi de que aquí houve unha época, houve moitas, pero unha tremendamente dura, que empeza un 18 de xullo de 1936, en que determinados individuos que vían que se lles acababa a bicoca, pois levantáronse armas e abrasaron, encheron as cunetas de cadáver. Isto é serio, porque estamos a falar da Segunda República Española, estamos a falar dunha época en que discútase o que se discute, dígase o que se diga. Era unha época de esperanza, era unha época en que moitos retornados de América que viran outra vida, outra maneira de soñar, sabían que a monarquía española estaba acabada, que era un régimen que non daba máis de sí, que era todo pura miseria, era o final do declive dun imperio que viña de atrás, e tentaron forzar un sistema democrático. Durou 5 anos, o tempo que lle deu aos lobos a rearmarse outra vez. Aquí houve xenocidio, aquí non quedou títere con cabeza, non quedou ningunha xente daquela que soñaba, non quedou ningunha xente daquela que pensaba que o mundo era máis igualitario, que podía chegar a súa outra cousa. E entonces, nese período de tempo que vai prácticamente desde o 20 de xullo hasta de 1936 hasta mediados do 38 é o grande asesinato, e logo hasta o 76 continúa unha represión tremenda, enorme. Pero non todo foi así, porque hai un período que vai hasta o ano 52 en que hai unha guerrilla tremenda en Galicia. Unha guerrilla que aguanta coas armas na mão e que defende a legalidade da República do 14 de abril. E nós celebramos o 18, é dicir, pasado mañá, celebramos a morte de 3 guerrilleiros, de Manuel Ponte Pedreira, de Manuel Díaz Pan e de Manuel Rodríguez Costuriano. Forman a cuarta agrupación guerrilleira que despois comandou unha persoa que sí ten Suave, Fouceños. Esa cuarta agrupación guerrilleira chegou a Forcarei, por exemplo, o Soltero de Monte, cepillou a 2 individuos, un matrimonio de mestres, que de camisa azul anduveran facendo estragos entre os canteiros anarquistas de Cerdede de toda esa zona. Es decir, que participaran en asesinato. Chegaban e dixeron que son moi buenas e deron de su cosa. Este cantar, o único que fai é recuperar esa memoria e contarnos como foi a caída de Manuel Ponte Pedreira. Un montón de guardias civis e da brigadilla de Coruña cercaron a casa onde estaban e mataron. Presten atención a un caso que causou rabia e dolores e a Manuel Ponte Pedreira mataron no a traición. El
teñen localizado e saben que está ferido. Seguen o rastro de sangue, como casa moi fina. Para poder librarse deles, deixa parte do armamento e raise polo regato, poñendo terra por medio. Como todo o mundo sabe, Manuel Ponte era valente, que na última agonía carga o seu fusil cos dedos. Onde o regato da vila, pola curva da Fulota, de Fontao a Fontegouro e a beira dunha cañota, coa roupa chea de sangue, vermella a súa bandeira, coa vida que se te escapa na cara da corda fera. Arriba tomamos fascistas, sicarios da rebelión, dándolle morte ao vento con sañe, sin compasión, simpatizantes de enlaces, despertan sobresaltados e botanse aos camiños coa intención de avisalos, botan magnéticos coxos, algo que tope na ieira, o cabo de media hora abellan, paz unha feira. Y a las 10 de la mañana hubo sus declaraciones, a los hombres más valientes le arrugan los cojones. No hay nada que hacer, hay que rendirse, evidencia. Ponte morreu máis co que non se acaba a resistencia. Cae o Ponte no Fontaue da parroquia da Bellaque e unha compañía de mortos vai berrando liberdade. A ver, o que nós pretendemos con o folclore, pretendemos transmitirvos o que a nós nos transmitimos. Por exemplo, nós acabamos de deixar hai 4 meses un tempo confuso, que é o tempo do Nadal, non? Un tempo que se mesturan cantidades de estrelliñas de colores, de músicas de colores e Consumo. de compra. Compra, vendo, compra, vendo. O Nadal é outra historia. O Nadal é unha festa agraria, é unha festa dun territorio agrícola. Dun territorio agrícola cristianizado. E, polo tanto, mestúranse cantidades de tradicións e de costumes que teñen que ver con antes do cristianismo. Estamos celebrando no Nadal o solsticio de inverno, o momento en que o sol chega ao seu punto máis baixo, en que o sol non quenta abandonou, non hai nada fora que comer, excepto algúns nabos, se o inverno non é moi duro e a xiada non reventou todo. Queda unha pouca verdura nada máis. Se non tes grau na hucha, se non tes patacas no pataqueiro, e se non tes algo de carne do porco que mataches, estás fastidiado, a tua familia pasa fame, pero fame de verdade, de non comer nada. Por lo tanto, teño que celebrar unha esperanza, e a esperanza de que o sol vai retornar, de que o sol comeza a nedar. E a partir de aí situamos o portal de Belén. E vemos un sol pequeniño, que é o medio, que bota luz, verdad que sí? Ao seu lado hai un vello que non é capaz de facer fillos. E ao outro lado está unha nena que prácticamente non participou na historia. Detrás está un boi que é un macho capaz, e unha mula que é un animal híbrido que non pode ter fillos. Ninguén é fecundo nada máis que o sol pequeniño que ali hai. De noite veñen 3, que antes eran 12, no principio 3 reis magos, que proceden do oriente fértil, do crecente fértil, traen a abundancia, camiñan de noite, guiados por un Dios pequeniño, de día non há, porque non hai día. Fan un camiño, pasan polo Palacio de Herodes, chegan ao portal de Belén e anunciados por unha
voz milagrosa, regresan por un camiño novo, un novo perigo. Todo isto é o sol que dá voltas alrededor da Terra. Non é a Terra que dá voltas alrededor do sol. Neste tempo, para imaginar este tempo, na tradición é ao contrario. Vos estades vendo todo o que isto significa. Se a isto lle metemos que nós salimos a cantar os reis, e o canto dos reis que se fai o día 5 de xaneiro, que era a primitiva fecha do nacemento de Cristo, salimos a cantar a boa nova. Saca os bois, saca as vacas, saca os arados e empeza a culturar a terra, que chegou o tempo de empezar a fecundar a terra. É un rito de fecundación, porque nós vamos cantar os reis, e resulta que nesas casas están os ovos, chorizos, algo da terra, algo que semella abundante. Dámonos de conta que agora o significado xa non ten o significado que tiña. E ademais nós facemos chamadas cos cantos que temos, cos paixoriñas, temos centenares, de verdade, centenares, e estamos escoitando vermiga, temos cousas do máis bonito, feitos por mestres compositores de capela. É a única maneira de que os compositores deste país de altura compoñeron con música e con letras en galego. Todas fan chamada imos, non vai un solo, imos todos. Mulleres, homens, alá perdidos de pin